pasa? Ben, continuamos entón co encontro, coa mesa redonda á tarde e volver a lembrarvos que se alguén quere facer algunha pregunta que avise, pasará a Teresa o micro porque senón dende outro lado non se escoita, se non teñen o micrófono. E por favor, identificádevos para que podamos establecer un diálogo. E casi antes de empezar a darlle a palabra aos membros da mesa e ao público, Iago, queres ti comentar algunha cousa ou non? Vale, estamos en espera, ben. Ben, eu casi introducía en 2 minutos, se me deixas, Rosa. Vale. Porque, para abrir un pouco o debate, bueno, como vedes, este é un tema complexísimo, non? Por varios aspectos diferentes que foron tratados ao longo das distintas intervencións. Eu quedaríame con un aspecto que saiu en varias delas e sobre todo vémolo moi ben na última das intervencións relativa ao tema dos concellos, que para facer conservación preventiva, por un lado, necesitamos primeiro coñecer o que temos diante, polo tanto é necesario eses catálogos, eses inventarios dos bens patrimoniais e tamén saber a situación na que están eses bens, por tanto temos un traballo previo de identificación dos elementos e da problemática e por outro lado é necesario protexer, non? A mí parecíame moi importante incluir na mesa de hoxe, no encontro de hoxe, o tema dos concellos, precisamente porque na última lei de patrimonio derívase as competencias de todo o que ten que ver coa xestión do patrimonio precisamente os concellos. Temos un caso interesante como o de Pontevedra que conta con técnicos que teñen polo menos coñecemento en materia de patrimonio cultural, pero iso non é extensible a toda Galicia. Temos unha comunidade con moitísimos concellos na que non en todos eles se conta precisamente con técnicos que teñen competencias para precisamente desenvolver esas que son as competencias das administracións públicas en canto á materia da salvagarda do patrimonio. Eso por unha parte. Por outra parte está o tema que tamén puso Felipe Arias sobre a mesa e é que protexemos, é dicir, que seleccionamos para esta protección cando temos unha problemática real e é que a cantidade de persoas que están nas administracións non son suficientes para desenvolver este traballo de xestión integral do patrimonio dentro da conservación. Por outro lado, tamén faltan determinadas profesións no ámbito das administracións, como poden ser os propios conservadores para a toma de decisións, e temos un insente patrimonio e recursos limitados. Por lo tanto, é necesario desenvolver políticas e plans para levar isto a cabo. Eu iniciaba ao principio intencionadamente co tema do foro cando introducía ao encontro de hoxe, porque precisamente unha das cousas das que nos vimos, nos como grupo de traballo, tiñamos claro é que é necesario un plan autonómico de patrimonio cultural, entre o cal estaría un plan específico de conservación. E logo hai outro aspecto que a mí me parece tamén importante e a partir de aquí podemos falar, e é que, polo que vimos, a conservación é moi poliédrica tamén, igual que o patrimonio. Entran, desde logo, aqueles profesionais que son coñecedores de como hai que facer a conservación, que sería o caso de Rosa como conservadora restauradora, e despois entran as poblacións que están nos espazos, por exemplo, rurais, que teñen un contacto directo co elemento patrimonial, co cal se identifican e que fan ese traballo como o da señora que mostraba a Rosa e cuso xogo nos puso Carolina, que fan ese traballo que é necesario de abrir os espazos eclesiásticos, ventilalos, etcétera, etcétera.
Eu tive a sorte de participar nun proxecto que desenvolveuse na Universidade de Santiago de Compostela, cuso IP era José Carlos Sánchez Pardo, sobre iglesias altomedievais en Galicia. Traballamos en zonas rurais e prácticamente en casi todas elas quen nos abría a porta era alguén que vivía na aldea, e en algúns espazos tivemos moita problemática simplemente para poder documentar eses sitios, o estado de conservación, etcétera, etcétera, porque hai xente que, como sabimos, xa non hai xente no rural precisamente para abrir estes sitios. Pero daquel traballo surdiu un modelo, intentamos teorizar sobre un modelo de cal é a relación nestes espazos rurais entre a iglesia e a comunidade, non? Entonces, chegamos a determinar que había como 3 tipos de iglesia. A igrexa comunidade, que é aquela onde sigue habendo un vínculo entre a poboación local e ese edificio que consideran seus, o que a xente, a señora que nos abría a porta nos decía que era a iglesia, esa igrexa era súa, non era da igrexa, era súa, eles son os propietarios deses espazos. De feito, alguna tivera algún encontronazo co párroco porque quería levar de ali, un pouco o exemplo que ti poñías, quería levar de ali unha imaxe para outra igrexa e decían, perdona, non, esta igrexa é nosa, da nosa parroquia, non é de outro sitio. Esas eran as igrexas comunidades, onde hai unha identificación directa entre a comunidade local e o edificio neste caso. E é aquelas onde as poboacións locais exercen un papel moi importante no tema da conservación. Había outras que nos chamábamos igrexas esquecidas, que son aqueles lugares onde efectivamente as poboacións locais desaparecen, non hai xa culto neses espazos, polo tanto acaba pasando o que nos enseñaba Carolina, que era o colapso das cubertas, co que conleva esa problemática. E logo están as igrexas monumento, non? Onde, que serían as de tipo A, por exemplo, non? Donde xeralmente xa se rompeu o vínculo entre a comunidade local e ese edificio. Non estou falando de espazos privilexiados como pode ser a Catedral de Santiago ou outras catedrais ou determinados mosteiros. Estou falando sobre todo dos espazos rurais, por exemplo, Santa Comba de Bande, non? Onde xa non hai un culto, xa non hai a vinculación que había antes dese elemento como parte dunha religiosidade, senón que se transforma noutra cosa. E nese caso, pois, hai o mellor máis fondos ou unha intervención directa co patrimonio. Polo tanto, e remato, este aspecto é moi poliédrico, é moi difícil de encontrar unha solución, como tamén decía Felipe Arias, que sexa uniforme para todos os espazos. Hai que ver onde estamos intervindo, a relación que teñen co seu territorio, coas súas comunidades locais, etcétera, etcétera, non? Pero sí que é importante, dende o meu punto de vista, establecer un plan claro que, por unha parte, conecte as distintas administracións que teñen competencia na salvagarda do patrimonio, administración local, deputacións e administracións autonómicas, tamén coa sociedade, non? Porque creo que a sociedade tamén se pode educar a través de e podemos poñer a sociedade de parte ou a sociedade en contra. Entón, aí é necesario ese plan. E logo, por outra parte, ter un plan que administre os recursos. Eso é evidente, non? Interpolíticas. Por iso comezaba co tema do foro, onde nos propoñíamos a necesidade dese plan autonómico de patrimonio, no que habería varios subplans, entre eles o de conservación preventiva. E, sin máis, non sei se queredes comentar algo, e se non douvos a palabra e comezamos o debate. Mentre alguén o pensa, que seguro que haberá moito que decir. Incidindo no do mantemento, non? Primeiro, empezo polo final. Hai unha competencia que normalmente se olvida, que é a da sociedade. Se olvida, quen é competente? A competencia debía ser da sociedade en primeiro lugar. E aí é onde falla o primeiro punto. E depois, cando falamos de mantemento, claro, a conservación preventiva, o mantemento, pois o vimos dicindo toda a tarde, pois é fundamental. Pero non é o mesmo manter os canalós do
mosteiro de Sobrado, recordo que viñan os do mosteiro de Sobrado a decir que lle arreglaras a coberta, porque eles non limparan os canalós desde facía 20 anos. Oiga, que limpiar os canalós hai que facer, sexa o mosteiro de Sobrado ou sexa un particular, non? Pero claro, cando nos íamos ao patrimonio urbano, que decía eu que me preocupaba bastante, o patrimonio urbanístico, estamos cansos de ver casas, a arquitectura tradicional ou a arquitectura típica das cidades galegas que non ten mantemento a narices, o sea, que os propietarios que compraron as vivendas, non os propietarios orixinais, abren as ventás e furan os tellados para que eso en 6 meses sexa unha ruína. Entón, ese é o contrabandemento, non? E contra eso nunca se di nada, casi nunca se di nada, e é, claro, un factor fundamental de que acabemos co noso patrimonio urbanístico. Por decir algo, nada máis. Queredes comentar algo? Paslle Teresa e despois. Rica en relación coa intervención de Juan Carlos. O sea, falabades da importancia de protexer a través do catálogo, de identificar os elementos protegidos, e iso é certo. Tamén sobre a cuestión de se hai que conservalo todo ou que é o que hai que conservar, ou se temos capacidade para conservalo todo. Está claro que en calquera tempo, calquer tipo de catálogo é unha selección que se fixo, ¿no? Respondendo a distintos intereses. Seguramente moi poucas veces escollendo aquilo que era máis relevante desde o punto de vista do valor cultural ou do valor histórico, ou, bueno, hai quen escolle fixa os criterios, ¿no? E non, si neste tempo compre facer unha selección, primeiro haberá que definir os criterios, porque todos estamos, o temos visto, seleccións interesadas, ¿no? Onde o que se cataloga é o que non estorba, ¿no? É dicir, aquilo que non interfire con outros intereses se protexe, e o que interfire con certos intereses se queda sin protección. Pero eu creo que esquecíades unha cosa importante cando José Carlos falaba, Juan Carlos, perdón, falaba da Moureira, por exemplo, ¿no? Na Moureira se estaba facendo unha utilización perversa dos contornos de protección. O sea, había uns contornos de protección dos bens que, por sorte, incluían nese ámbito de protección a Moureira e se utilizaban esos contornos para protexer uns bens, un barrio, ¿no? Un arrabaldo que debía estar catalogado e protegido. Pero tamén esa necesidade viña porque había un planeamento que contemplaba sustituir esos edificios, contemplaba unha nova ordenación. Con isto que quero decir que tan importante como catalogar é que a ordenación que se estableza, as intervencións que sexan posibles sobre esos espazos sexan compatibles coa conservación, ¿no? Porque a veces se cataloga e nos encontramos con que despois o planeamento establece unhas ordenacións que non son compatibles con esas proteccións, ou que a protección se limita ao que é ese contorno de protección. Eu penso, por exemplo, Santa María e a imaxe Santa María de Pontevedra e a visibilidade desde o exterior da cidade de Santa María, ¿no? Como está interferida polo crecemento da cidade, que responde a un planeamento urbanístico que está vixente, probablemente obsoleto, pero vixente. E despois tamén quería comentar respecto do que comentaba ahora Felipe, que é a cuestión do deber de conservación, ¿no? Que teóricamente a Lei de Patrimonio contempla un deber de conservación que é ilimitado, ¿no? Que teóricamente se podería exixir, ¿no? Na realidade é que probablemente non se está exixindo ni siquiera un mínimo deber de conservación, ni siquiera
o deber xeral urbanístico que a legislación urbanística contempla, ¿no? para calquer tipo de inmobles se está exixindo sobre os bens protegidos. E, finalmente, unha última cousa en relación co que comentaba Carolina, que a eficacia de todos esos catálogos e proteccións e declaracións tamén depende do seu contido, non? Te comentabas o tema de Samos, non? E que no momento en que o mosteiro deixe de estar ocupado, que vai pasar cos fondos que aí están depositados. Claro, Samos e Vic, a declaración de Vic de Samos tiña que incluir e ser extensiva a todos os bens mobles e inmobles e o patrimonio documental que ten relación con o mosteiro, ¿no? Directa ou indirectamente, ¿no? Entón, aí tamén hai un problema a hora de identificar que o que se protexe, ¿no? Se segrega o patrimonio, como comentaba tamén Felipe na súa intervención, entre patrimonio moble e patrimonio inmoble. Entón, a declaración de Vic é do inmoble, pero o moble e o documental, pois non se sabe que pasa con elo, non? Cando todo elo debería ter unha protección integral e que abarcase a totalidade dos bens que teñen relación co conxunto que se protexe, non? Un pouco estas cousas que me viñan á cabeza cando vos estaba escoitando. Sí, Sí, mentras lle pasas, só unha cousa. Efectivamente, algo que comentou agora a Teresa é así, o sea, as declaracións de Vic deben incluir non solamente o continente, sino en todo o contido. Claro, pero o que pasa con a declaración de Vic cando chega, cando non? Ademais, vamos a ver, dende o momento que efectivamente Samos é un Vic, monumento nacional, vamos, estatal, dende 1934, o que colle a declaración é o que é o ben inmóvel. Fondos, por exemplo, dese gran delegado, non, de 50.000 exemplares, sin contar, efectivamente, impunables que hai no arquivo e que veñen de Lourenzá, bueno, sin outra serie de documentación non está. Está claro que cando nós temos un BIC, e BIC tamén todo contido que vai haber dentro. Pero non falo dos BICs xenéricos. Cando faz unha incoación dun expediente de declaración de BIC, ten que incluir un listado detallado e unha descripción de todos os bens que contén ese BIC. Claro, pero tú date conta cando é incoado un BIC en Samos, que procedimentos se empregaban tamén daquela, e será un problema que ademais vamos a ter que afrontar neste momento, porque ademais a comunidade de Samos, como pasou pois con as clarisas ou como pode pasar con calqueira outro, vai a ir a menos, non vai a ir a máis. E xa non se falan, e non falo, de un inventario aproximadamente de 5.000 e pico pezas que tamén son do mosteiro. O único que quedaría para a diocese de Lugo sería todas as pezas móveis que houbera dentro da igrexa. O resto son propias da comunidade, en este caso de Samos e da congregación sulacense. E a iso é o que nos expoñemos tamén nos próximos días. Xa que tomo a palabra, un pequeno inciso do que falaba Felipe, non? Que a administración non cumple. Eu, de feito, coñecín a Felipe, creo que no ano 2006, acabado de nomear el director xeral de Patrimonio, en unha terra que, ademais, o primeiro cousa que fixo Felipe cando accedeu a ser director foi facer o primeiro conxunto arqueolóxico megalítico Vic, que é o Castro de Formigueiros, Mamoas de Santa Mariña. Dende aquela, os habitantes da montaña estamos reclamando que as torretas de alta tensión se quiten de encima da proa do Castro. Non cumple. Como vamos a facer cumplir a un propietario ou propietaria privada dunha casa que siga as leis de patrimonio cando a propia xunta tampouco as sigue? Estamos falando sempre dunha legislación que nin sequera os propios que aprobaron
esa legislación están a cumplir. Entón, realmente, moitas veces, cando te moves para min, vamos, polo patrimonio cultural, andas como si tiveras areas movedizas. Non tes ningunha base firme que sirva de concordia, que sepas que se vaya a cumplir e que, ademais, atenda a todos os bens iguais. Aquí estamos invertindo un montón de cartos en diferentes edificios que son que tienen que tal, que cual, sempre movidos por ese rendemento económico o plus turístico, cando realmente a cultura e o patrimonio non son elementos funsibles, porque eu non quero que se me esvayan, non? Pero realmente para a poboación deberían de ser como iso, non? Hai, cando tú montas un curso, tes un tanto para X e outro tanto para elementos funsibles, que serían realmente esa conservación que logo ven, que tamén o estivechedes comentando, non? E que eu o comentei con outra restauradora fumando o cigarrín, non? Nos pasamos restaurando e operando de urxencia a meirande parte de edificios e logo non conservándoos. É como se alguén operan de corazón, lle ponen 4 bypass e 3 stem e non volve ao cardio. Non, ni a por unha pastilla, ni a por nada. Estamos realmente facendo actuacións a corazón aberto para logo deixala así e volver a outra operación a corazón aberto. E iso ten que vir dictaminado para min dende arriba, sempre para min as cousas do patrimonio é tamén como educación, non? Que non suele venir de arriba a abaixo, non de abaixo a arriba, e ten que ser a institución a que dé exemplo á cidadanía da importancia tan sumamente grande que é a valoración do patrimonio por nós os devanceiros e devanceiras e os seus costumes, e tamén, por que non, pola xestión e un PIB moi interesante, non, para moitas localidades. Bueno, logo volvemos sobre eso, pero hai pedida ali unha man e despois tamén Teresa volveu e Marta. Sí, me toca a mí, me parece. Sí, soy José Fernández Salas, soy arquitecto y bueno, pues me he dedicado bastante a rehabilitar y a restaurar y a conservar edificios, ¿no? Entonces yo creo que hay aquí pues una serie de problemas difíciles de abordar y de resolver, sobre todo con una sola disciplina. O sea, creo que aquí más que nunca pues hace falta que intervengan pues efectivamente arqueólogos, historiadores, arquitectos, ciudadanos, en fin, y una serie de personas, de especialistas o no, pero que tengan relación con ese patrimonio. Hay un término que no lo he oído utilizar en todas las intervenciones, que ha sido rehabilitar. Realmente, bueno, pues es una forma de mantener, porque yo creo que no hay mejor mantenimiento que el uso. Conservar las piedras es importante, pero si se usan esas piedras se van a mantener. Y esa es una manera tal. Ahora, a veces se requiere un cambio de uso. Es decir, un palacio medieval que se dedicaba, pues, no sé, a cuestiones, vamos a decir, políticas o guerreras en su momento, pues puede ser perfectamente una sede de un banco o de una institución civil de cualquier otro tipo, y se va a mantener ese edificio en perfectas condiciones, compatibilizando pues todas las normas que haya de conservación y de patrimonio, y vamos a tener ese edificio ahí con su historial, que además puede estar perfectamente explicado en una serie de paneles, o bueno, puede ser visitado, etcétera, etcétera, ¿no? O puede aparecer, en algún caso, en un edificio de estos, pues un yacimiento arqueológico que luego va a poder ser visitado por los ciudadanos de allí, ¿no? Entonces, esto es importante. Creo, la otra cuestión que a veces se plantea, y bueno, pues yo no sé, aquí he oído algún comentario, creo que a Teófilo, no sé si le entendí bien,
de hacer, pues, en algunos casos, hablando de excesos de actuación, en el que estoy totalmente de acuerdo, pero luego bueno, hay otra cuestión en donde a veces no se actúa o se plantea no actuar, no sé si entendí bien la explicación, y entonces eso iría pues, a la desaparición del elemento o, en todo caso, a fosilizarlo, es decir, a tratar de hacer un tratamiento en el que se lo deja como está, se procura, no sé, hacer un tratamiento, vamos a decir, de tanatopraxia, por decir así, limpiar al cadáver, perfumarlo y dejarlo que se pueda exhibir, pues bueno, pues no sé, como una momia egipcia, por ejemplo, permítaseme pero en cuyo caso, quizá, si se trata de algo que no tiene posibilidad de uso, como pueden ser pues, elementos paisajísticos, hemos visto maravillosos en la Riviera Sacra y todo lo demás, efectivamente yo estoy absolutamente de acuerdo en que eso habrá que dejarlo y no intentar actuar más de la cuenta porque lo que vamos a hacer es alterar ese medio, ¿no? Y bueno, pues yo creo que quizá pues habría que hacer una serie de actuaciones que no sean también muy de la tentación de los políticos, que es reinventarse lo antiguo. Entonces hacer una especie de cantón grande de Coruña, en donde desaparece pues, un tipo de parcelario perfectamente fragmentado y, digamos, con una escala humana en donde el obelisco quedaba pues, a una altura razonable, había gente por la calle y tal, y ahora resulta que, claro, la calle, que normalmente en un centro urbano, vamos a decir, tradicional, es un espacio de encuentro, de convivencia, donde ocurre casi todo, resulta que si uno se encuentra en una calle de esta que se ha convertido en una avenida donde circulan los coches a toda velocidad y se ve a un conocido por el otro lado, lo más que puede hacer es hacer una señal con la mano. Pero no es la calle de un pueblo o no sé, una calle céntrica, no sé, el Preguntorio o la Rua del Villar, en donde los vecinos se conocen y no sé, se pueden saludar o insultarse incluso, pero que nadie es indiferente. Entonces, toda esta conexión entre lo que es el aspecto, vamos a decir, material de la rehabilitación o la conservación o mantenimiento, como le queramos llamar, tiene que estar unido también a este aspecto humano de la convivencia, porque a veces lo que estamos haciendo es desnaturalizar totalmente esos centros urbanos, que ese es un problema bastante serio. Y luego, como digo, intentar inventarse, pues no sé, pues algo que es absolutamente falso, o poner unas casas con galerías en donde antes había unas casas que tenían su dimensión, que tenían su escala, que tenían su parcelario, como algunos ejemplos de estos que Teófilo también ponía, que me parecen muy interesantes, de la zona de Lugo, que conozco también. Bueno, perdón por la... Muy interesantes todas las aportaciones. Muy bien. Pediu a man Marta e tamén Hermida, creo, sí. Gracias. Soy Marta Becerro, restauradora. Realmente el tema, como decía Rebeca, es poliédrico, muy poliédrico. Y da así un poco de susto porque te viene todo encima. Dices, tenemos todo por hacer. Pero una de las cosas que a mí me gustaría señalar, siguiendo un poco la línea que nombró antes Felipe, es que la ciudadanía tiene algo que decir, tiene una función que hacer, hay que contar con ella, dijéramos que el patrimonio tiene el patrimonio nace de esa sociedad y entonces esa sociedad tiene que saber imbricarse, implicarse en el reconocimiento y en la conservación de lo que es suyo. Entonces, todas estas, realmente estas cosas que hemos nombrado de las señoras que abren, que cierran, que cuidan, pues esa es una vía para
que facilita la conservación de los sitios, pero que además lo que hace es que implica a los vecinos en la conservación de los sitios. Y eso es muy importante, esa implicación, porque ya, bueno, uno de las primeras normas de conservación que aprendimos todos es que la mejor manera de conservar es que las personas conozcan su patrimonio, sientan aprecio por él y entonces ya se preocupan por eso, de conservarlo, ¿no? En ese sentido, yo creo que también hay que a lo mejor ayudar un poco, porque no solamente la buena voluntad de las personas para acercarse a eso, sino que sí que se pueden establecer como pequeñas estrategias para marcar como unas líneas de trabajo en los monumentos que sean favorables para la conservación, ¿no? Me refiero a que se puede de alguna forma también pues marcar marcar como una serie de elementos que pueden hacer los vecinos, como es desbrozar, hacer un rego para que no pase el agua para adentro, abrir las ventanas de cada X tiempo, o sea, 4, 5, 6 puntos que si se hacen mejoran la vida del monumento y además se especifica cómo hacerlo para que no suceda eso que a veces la buena voluntad lleva a cometer un error, ¿no? Entonces, en esa línea yo creo que también se puede trabajar, ¿no? Cuando se acaba la restauración de un monumento, pues las personas que están allí restaurando siempre van a tener la oportunidad para también elaborar como ese pequeño listado de tareas y también puede colaborar en hablar con los vecinos, contarles cómo es aquello, lo que hay, lo que no hay, lo que sirve, lo que no sirve, lo que es mejor, lo que es peor, o sea que tratar de establecer esa conexión, ¿no? Y termino. En relación con con una cuestión que comentó antes Carolina, ¿no? De la creación de un centro en Lugo para el depósito de bienes culturales y después también en relación con la cantidad de iglesias que quedan vacías y desabastecidas y tal, que parece que invita a la idea, ¿no? De, pues si las iglesias se quedan vacías, entonces cogemos los bienes materiales que hay allí, los bienes móviles y no sé qué, y con el afán de protegerlos lo cogemos, nos lo llevamos a un centro en una ciudad, ¿no? Por ejemplo, porque tiene medios, porque tiene un centro, porque tiene un espacio, porque hay una gente que puede ir allí a trabajar, y entonces cogemos y los sacamos de sus sitios y ¡pum! Los llevamos pues a X número de kilómetros. Esa experiencia ya la hemos tenido, porque eso se ha hecho hasta hace nada, creo, ¿no? Así nacieron muchos museos diocesanos, entre otras cosas, ¿no? Pero eso tiene un defecto, que es que precisamente va en la dirección contraria a lo que veníamos diciendo. Claro. El patrimonio necesita de sus ciudadanos y de sus vecinos para conservarse, y sus vecinos necesitan del patrimonio para crecer, para ser más mejor. Entonces, no es una buena idea coger las cosas y llevárselas. A lo mejor deberíamos pensar otro sistema, ¿no? Que fuera, pues, los que nos movemos somos los conservadores, ¿no? O sea, centros, núcleos, ¿no? O grupos que pueden circular por zonas, por una zona, por una comarca, por una delimitación que sea, que pueden circular de forma periódica y ocuparse, tomar nota y ocuparse, ¿no? Porque si hay que barrer, se barre, o que si hay que quitar una cosa, se quita, o que si hay que abrir, se abre, o que no sé qué, ¿no? Pero en ese sentido lo que creo que es importante es que si queremos conservar nuestro patrimonio, también debemos definir de qué manera queremos hacerlo, ¿no? O sea, en base a qué, buscando qué objetivos, ¿no? Porque a lo mejor con las prisas de querer atender a eso que vemos que se cae,
pues elegimos un camino regulín. Podo poñerlle nome a iso. É dicir, necesitamos un plan de conservación preventiva entre as administracións que teñan a competencia, neste caso Xunta, concellos, deputacións, Igrexa, na que recae a maior parte, e a Escola de Conservación e Restauración de Galicia. Hay que darle alguna oportunidad a los ciudadanos que no están... Un plan de conservación, claro, pero un plan de conservación que vaya ao territorio. Que vaya ao territorio, é dicir, eu concordo con algo que saiu tamén ao longo da tarde. Evidentemente, a nos pasou en máis dunha destas igrexas, te encontras auténticas aberracións porque estás facendo unha intervención para que non se te caia o tellado nun edificio sin saber como tens que facer esa intervención. E iso conleva unha problemática. A outra problemática sería que se caíra o tellado. Entón, eso require desde educación patrimonial, que é moi difícil de levar neste caso a todo o territorio, e require un plan de xestión. Era un pouco o que decía co tema dos concellos. Se nos derivamos as competencias nos concellos e nos concellos non hai técnicos para tomar decisións, como desenvolvemos unha xestión integral do patrimonio? Yo creo que también en los últimos años la Dirección General de Patrimonio, o es una impresión que yo tengo, es como si fuese más delgada. O sea, nosotros, necesitamos que sea más grande, ¿no? Que haya más personal, que haya más técnicos y que se ocupe de lo que se tiene que ocupar, y en cambio la impresión que tienes es de que es más pequeña, ¿no? O sea, aunque haya algún técnico más, ¿no? Pero es como si la Dirección General de Patrimonio de Galicia no guardara relación con lo que hay en Galicia, ¿no? Que tiene grandísimos patrimonios. Y en cambio dice, pues esto es pequeño, tendrá que... Sí, eso é certo, sempre foi certo, e agora é máis. Pero hai un punto fundamental, efectivamente, é a educación da sociedade. A mí se me chamou a atención, e agora, polos netos vexo que nos colexios, nos institutos, lles falan algo de patrimonio, do patrimonio de aquí, non das pirámides de Egipto, senón do patrimonio de aquí. Pero moi pouco, a mellor teñen unha asignatura de educación vial, pero non hai unha asignatura de educación do patrimonio. E vamos a peor. Se vostedes leen, cada vez que hai un cambio de regulación ou de currículos escolares que chaman agora, as humanidades van a menos. Agora se van a cargar a filosofía, pero as humanidades, e xa non digamos a cultura clásica, están tirando con ela desde aí, xa moitos anos, non? E aí tamén vai o patrimonio. O sea, nese bloque que se están cargando está o patrimonio. E estamos indo na dirección contraria. Veña a tecnoloxía, se veña... Non son de letras, claro. Veña a tecnoloxía, son moita ciencia, non? E moita competitividade. Pero todo o que ten que ver co ser humano, como tal ser humano, o que non Xordine chama a utilidade do inútil, a utilidade do inútil, eso vai a menos. E para o patrimonio, eso vai ser fundamental. Daqui a unhas cantas décadas. Porque claro, é moi fácil, efectivamente, o que decía vostede, non? E todos temos anécdotas de contar de cando hai unha intervención nun casco urbano ou nun medio rural, aparece un escudo. De que están cheos os museos de escudos? Os escudos non son dos museos, os escudos estaban nunha casa, estaban nun palacio, estaban nun sitio, estaban nunha rúa. Pero é moi cómodo porque, é dicir, non, eso levámoslo, non se preocupe que eso levamos ao museo. As imaxes das igrexas, non se preocupe que eso levamos ao centro de Lugo, que teñen ali sitio para dar as imaxes. Pero é unha mala solución, e pode ser unha solución, pero é unha mala solución. Sí, pero es que a mala solución é o estado do patrimonio da Galiza. Claro. Entón, que facemos? Neste momento non son as imaxes que nos puso Rosa Benavides de o 36 ou de outras. Son as imaxes actuais en moitos sitios que vos podo levar eu. Entón,
antes do colapso e da ruína total do que o edificio, hai que tomar unhas medidas que efectivamente doen. De feito, estou acompañada na sala de moitas profesionais da restauración. Para min, unha das cousas máis heavies dentro da vosa tarefa sería arrancar, facer un arranque, non do paramento mural de calqueira sitio. Eu creo, cos meus 48 anos que teño, que se seguimos con o estado actual que temos, chegarei a ver arrancamentos como se fora Cataluña a principios do século XX e non sei se montado un novo Manac por onde fora. Pero está claro que o patrimonio neste momento da Igrexa a todos os niveis de todas as dióceses está a piques de sucumbir, donde non hai unha poboación e un diálogo con a cidadanía. Por que? Ben, porque esa cidadanía xa está morta, ben, porque fuxiu deses sitios e ben, porque a entidade quedou sin valor ningún, nada máis que os santos e as santas que queremos respeitar por ese patrimonio. A nivel educacional está claro, se non metemos neste momento patrimonio dentro das asignaturas e facemos fincapé, as novas xeracións que son os que van a ter que tamén conservar, porque ademais o patrimonio non se xesta no mesmo sitio, non son eu que diga isto é patrimonio. Non, o patrimonio se fai por unha serie de valores que devanceiros e devanceiras nosas deron a ese patrimonio. Da igual que seña de ouro ou que sexa un cabazo, damos ese valor de patrimonio cultural, pero nós non, senón as xeracións. Nós efectivamente tamén facemos patrimonio cultural como comunidade que somos e poñemos en valor. Ainda hai pouco que tiven eu unha conversa moi interesante en que alguén que me dixo que a París de Noia iba a ser patrimonio cultural e como tal íbamos a ter que conservalo por... Pois ao millor, sí, a xeración, como lle dixen eu, para ser patrimonio cultural ainda vai a ter que pasar anos e xeracións hasta convertila, non, a París de Noia en patrimonio cultural. Entón, hai unha sociedade que educacionalmente ou por valores tamén que a administración nos deu, está totalmente apartada do que é ese costume de devanceiros que chegou a nós. E a eles e a elas hai que aproximarlo e hai que facer plans de feito. A Delegación Xeral de Patrimonio, co que eu colaboro de vez en cando, ten obradoiros sobre o patrimonio para chegar, non son todos os colexios de Lugo, bueno, eu traballo en Lugo, pero me imagino que o mesmo que eu fago en Lugo se fará noutras localizacións, son determinados colexios os que van a participar. E segundo, está claro que os santos e as santas pertencen a un espazo, pertencen a unha comunidade, pero cando non hai comunidade e non hai espazo, a quen pertencen é a todas e a todos, e como tal hai que conservalos para as próximas xeracións. E un colapso en riba deles pode levar a que non conservemos nada de nada. E antes da non conservación e non deixar ningunha pegada cultural ás seguintes xeracións, se quitan dun sitio e se levan para outro. E non vos quero comentar cousas máis heavies como el corte e pega. O quitamos da TAM, o levamos para Oural. Quitamos de tal sitio, levamos para outra. E vos estou falando, pois, por exemplo, dun retablo monolítico que se quitou no momento que en Atán se restaurou, pois, na década dos 90, que pasou metido nun alpendre desmontado completamente, hasta que un bo día, e cando se cumplía o 25 aniversario da parroquia de Xosé Obreiro de Oural, se acordou de decir, ai, mira, en Oural, como é unha igrexa totalmente moderna, feita de cemento dos anos 70, non teñen retablo. Pois para lá foi. O sea, que o tremendo, sobre todo do patrimonio da igrexa, é o estado no que chegou a nós. E menos mal que hai
dentro do que cabe, novos proxectos de museos diocesanos, como pode ser o de Compostela, que non o ten o Catedralicio, pero en San Martín Piñaro nunca se chegou a montar, ten unha ampliación tamén do da Catedral de Tui, Ourense está empezando e Mondoñedo Ferrol xa está moi encamiñado, pero sin cartos. Sin eses museos, pezas senlleiras que nos representan a todos e a todas, porque, aínda que creamos ou non creamos, a nosa cultura é a católica e por agora seguimos descansando feiras e feirados según o seu calendario. Entón, o poder dos devanceiros e devanceiras non pode quedar en unha igrexa abatida. Ten que posiblemente sair dali e oxalá que algún día retornar cando haxa comunidade e cando haxa templo para metela. E logo está tamén outra cousa que non falei, que é aquel patrimonio, que, bueno, isto tamén a Xunta ou determinados arqueólogos da Xunta tamén fan. A Xunta non ten sitio para almacenarse. Caixas, os arqueólogos, caixas en casas, amigas e amigos con caixas de arqueólogos, e isto me refiro tamén porque santos e santas, por problema da seguridade, de seguridade en parroquias que ao millor non chega un coche hasta a igrexa, en parroquias se levan os santos e as santas para casa e se turnan para andarlos movendo. Isto trouxo, pois, a última morte por este tema foi en Ourense, o sacerdote que tiña a Virxen de Cristal entraron a roubarlle na casa e a levaron. Por suposto, cando esos amigos arqueólogos te deixan as caixas, a mí mas deixaron de deixar porque empecé a pedir que me firmaran. Porque, para min, a custodia dunha cousa que non é miña, que é patrimonio de todas e de todas, me deixaba alucinada e con medo a ter tamén un roubo dentro da casa. O patrimonio está dese xeito. Algo hai que facer para interconectar todo, e sobre todo non me refiro xa ao eclesiástico, porque o eclesiástico neste momento está en situación de máxima urxencia. Dadevos conta que das 7.000 e pico templos, votade que moitos máis da metade son os que están no risco de desaparición xa. Vouche cortar porque pediu... Sí, non, porque temos tempo, pero non, temos tempo, pero si só tratamos un tema, non... Serei moi breve, porque eu xubileime na Dirección Xeral de Patrimonio, de feito, teño a suerte de conocervos a casi todos vos, solamente falar de cando falaba decía Felipe, da sociedade, non? O mellor cando non hai sociedade, o sea, non hai sociedade. Eu teño, conto só experiencias de cousas que vin. Mosteiro de San Xusto de todos os outros. Recén restaurado, todo preparado e tal. Aquela zona é moi húmida, pois sabemos que ten o río ali, a famosa cascada. Houbera unha boda, deixaron os claveis. Cando eu fui por ali, aqueles claveis parecían crisantemos, coa varola toda, o mus, todo o que tiñan encima da humedade. E as vigas, recén postas, chorreaban. Noutra iglesia, vin unha virxe dun retablo, pingaba o fuciño. O sea, a humedade. Por que? Porque non hai que na abra, pero que non había nadie ao redor. Entón, o problema que decíades ahora é moi gordo, non? Despois falábamos dos mosteiros que se restauran e tal. Iago pode falar do mosteiro de Pantón, de Ferreira de Pantón, que está restaurado, eu creo que todo xa, pero xa non quedan monxas. Quedan 3 ou 4 monxas maiores de 80 anos. A última vez que fun por ali, que fomos con uns de medieval de aquí da universidade, a horta teñen que pagar ya non sei quen para que ya limpe de cando en veces. E depois a tenda xa atende unha señora que é seglar. O sea, xa non quedan. Que vai pasar con ese patrimonio? A ver, bueno,
por tanto, pedir mantemento á comunidade vai ser complicado, non? Bueno, estas son outra. Cando decimos que se implica a sociedade, San Pedro Vilanova de Dozón. Fun con os amigos, pasei por ali, fomos a ver a iglesia, un home dali nos abreu a porta, certo? Colle, eu vexo unha silva así, baixando polo arco, e dixo, home, esa silva podían quitala dai, non? Porque dá unha pena, recién restaurado tamén a coberta, Despois, dixo, xa viramos da xunta. Hasta ese punto, o sea, estamos falando dunha cousa moi complexa, non? Ademais, ao mellor estamos acostumbrando moito a sociedade que sean administracións públicas as que teñen que resolverlo todo. E ao mellor non. Por eso, cando ese home dixo, xa viramos da xunta. Pois tampouco debe ser eso. Bueno, tiña máis cousas, pero quero ser breve. Eu que solamente esas pinceladas que vivín e que coñezo de cerca, e despois que moitas das persoas que che enseñan os sitios a veces teñen moito recelo en abrir a porta para enseñarchos e para limpar. Porque, con isto dos roubos, teñen instruccións moi precisas. Eu recordo que fun con un grupo de amigos hacia por Carbeño, en Astureses, concretamente, identifiqueime, estaba en activo todavía, e a señora non me quería abrir a porta. Tiña instruccións de non abrir a nadie se non estaba o cura diante. A señora non entraba ali, pero vamos, para nada. Porque, non, porque veñen a mirar para depois vir a roubar. Bueno, pois que iba a facer? Estamos en unha situación complexa, o sea, e non hai sociedade detrás, A miña parroquia de San Sadurniño no Concello de Ferrol, ao lado de Ferrol, en este momento creo que ten 50 habitantes. É unha superficie considerable e a iglesia parroquial alonxada de núcleo. Difícil mantemento ten eso. Bueno, perdonade, era solamente contar anecdotario un pouco para abundar nesto que estamos falando de que había que facer, pois, ata me samosca polo rabo, non sei, cada un que vexa. Bueno, perdonade, prolongueime máis da conta. Nada. Alguén máis quere facer algunha intervención? Sí. Temos dúas. Aquí e despois a Álvaro. Perdón. Bueno, a miña é moi simple, eu son unha cidadana de que falades e que non son experta en nada, pero precisamente temos o problema que estamos concienciados do que temos ali e a hora de buscar axudas ou polo menos saber o camiño que temos que seguir, pois nos atopamos con illas, con estamentos que uns nos reenvían a outros. Entón, con respecto á zona na que nos estamos, que son de Santiago de Compostela, na parte norte, temos aí unha riqueza enorme a nivel arqueolóxico, pero tamén temos unha iglesia, unha electoral. E justamente estamos no tema de Compostela rupestre, bueno, todo o que se está desenrolando aí, que é moi interesante, pero ocorreusenos tamén que a rectoral que se está a punto de caer, que é de 1500 e pico, pois de alguna maneira conservalo, non? Entón, a hora de pedir axudas ou a ver que camiño seguir, pois nos contactamos ca iglesia. E a iglesia o que ten é que ten moitísimas propiedades, moitísimo diñeiro, pero non o utiliza. E cando alguén quere facer algo sobre esa rectoral que está abandonada e que xa non ten para eles en teoría ningún valor, pois non nos están dando respostas. É dicir, nin fai, nin deixa facer. Son as dúas posturas que ten a iglesia. E neste caso, nós sí temos interés en restaurar todo aquilo que está ali, porque está a iglesia, está o cementerio, está a rectoral, pero está a propia aldea, que xa en si mesma é tamén patrimonio. Entón, o día que se caiga a rectoral, o día que se caiga a iglesia, porque estivemos xa intervindo nela co apoio do Consorcio de Santiago, para que unha choiva que estaba entrando, que foi deteriorando toda a madeira que había dentro, unha parte, pois intervimos aí para que o consorcio, porque vamos a ver, entendemos que nós non podemos intervir se non hai expertos que nos digan cal é o camiño a seguir, e, neses estamos. O que quero decirles con isto é que son moitos sitios a onde estamos indo, pero que nós estamos perdidos en toda esa voráxine que hai. Entón, se realmente queremos contar ca ciudadanía, a hora de nos pedir, estamos aquí, que eu tuvera o meu servicio como ciudadana,
de todos os estamentos e non un mareo continuo. Iso é o que eu pido tamén como ciudadana. Bueno, a todo isto, por que este interés? Porque nós, en este momento, estamos utilizando, e non me gusta nada utilizar esta palabra, o patrimonio como arma para poder defender a terra na que vivimos, porque neste momento está amenazada. Amenazada neste momento con un vertedoiro, pero noutras zonas está ameazada cos eólicos, que é unha avalanxa tremenda, pero tamén é certo que estamos vendo que hai moitísima xente que se está concienciando a raíz desta mierda que nos está vindo encima, que se está concienciando de que ese patrimonio que nun principio tiña aí como esquecido e dalo de mal pode ser unha arma arrojadiza. Vale. Bueno, antes de pasarle ao micro a Álvaro, a ver, o tema é tremendamente complicado. E volvo sobre eso. De feito, unha das, como comentei ao principio, unha das mesas do Foro de Patrimonio precisamente chamouse Educación, Formación e Cidadanía, porque a cidadanía, a sociedade, é un asente fundamental na conservación do patrimonio, por moitos motivos. Primeiro, porque o patrimonio é un ben público, por lo tanto, é un ben de todos, sexa da Igrexa ou sexa do Estado, as competencias. Segundo, porque para que algo se sancione como patrimonio, ten que haber unha identidade entre a sociedade e o elemento que se declara como tal, como elemento patrimonial. E segundo, porque é imposible que as administracións públicas fagan todo, porque non hai recursos e porque temos unha diversidade e unha cantidade de patrimonio que é imposible. Claro, unha das cousas que a nos preocupaba no foro e no Consello e en moitas das actividades que facemos é buscar a maneira en como podemos encontrar un equilibrio de xeito que as administracións axuden a cidadanía e a cidadanía axude as administracións. Entón, aí ten que haber unha vontade de colaboración, non? Creo que nese sentido Galicia é unha privilexiada porque ten moitísimas asociacións culturais que están utilizando precisamente o tema do patrimonio, non utilizando, sino teñen unha concienciación real sobre a necesidade da súa conservación, pero son necesario dotalos de ferramentas para facer as cousas aceitadamente, non? Un pouco que comentábamos antes. Aquí hai moitísimas asociacións culturais, hai unha rede de patrimonio que está funcionando como tal, que creo que, non sei se hai outra no Estado español, pero aquí funciona como tal, e hai algunhas que están facendo as cousas ben e outras que están facendo as cousas non tan ben, e hai que axudalas, non? Nese sentido. Entón, o problema é como encontramos ese equilibrio, non? Como conseguimos que vos cheguedes ás administracións públicas e teñades un interlocutor e as administracións públicas os vexan como un aliado. E logo está outro tema que comentaba Felipe Arias na súa intervención, e é que por que intervimos e por qué? É dicir, por que decidimos intervir nun patrimonio que está asociado, por exemplo, o Camiño de Santiago, o Xacobeo ou a determinada tal, e non intervimos noutros patrimonios que son tamén importantes. O patrimonio, insisto, é un ben público e é o que nos identifica como pobo, no noso caso como galegos. Entón, cando teñamos claro eso, cando teñamos claro que temos que conservar o patrimonio porque é un ben público e non polos recursos que podemos ser a través dese ben público, que tamén son importantes, pero o prioritario é a conservación porque forman parte e é a nosa obriga e forman parte da nosa cultura. Entón aí a verdade é que é complicado, non? E nos intentamos na guía poñer algunhas ferramentas, pero insisto, é necesario, eu sigo con isto e seguirei con esta tema, un plan de xestión, un plan de patrimonio, un plan de educación patrimonial, e desde logo buscar as ferramentas de colaboración entre as administracións públicas e a sociedade e institucións como o Consello, as universidades, etc. etc.
conseguiremoslo, pois a forza de insistir igual algún día conseguímoslo. Estaba... Sí. Claro, hai falta estrategia e prioridades. Claro. Claro. Hai que facer triaxes, pois sí. E é a última porque o Consello pecha, entón como moito hai cuarto temos que sair do edificio. Bueno, son Álvaro Arizaga, son arqueólogo e, bueno, son profesor actualmente na Escola de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia, a pesar de que non son conservador-restaurador. E, bueno, dou clase de materias relacionadas nun ámbito interdisciplinar. Ben, quero daros parabéns, non sei se servirá isto un pouco para pechar. Hai moitas cousas que quería decir e que coinciden con moitas cousas que se dixeron xa. Así que vou a tratar de sintetizar algunhas ideas. Quero daros parabéns á xente da mesa, porque me parece un encontro, bueno, a organización, por suposto, pero todo o mundo que falou, os asistentes, porque a xente que estea oindo tamén, porque realmente é moi necesario facer isto. Faltan moitas máis tardes de debate sobre a conservación do patrimonio cultural galego, moitas máis. Así que, parabéns, desde logo, a organización, a Rosa e a todos. Especialmente porque coincido co que se dixo de que hai que facer unha chamada de urxencia desde a sociedade, desde os técnicos, desde o Consello, igual que temos que facela sobre o cambio climático, sobre a destrucción da natureza, hai que facela sobre a destrucción do patrimonio cultural galego. Non é que as do Piornedo, bueno, non, é que só quedan as do Piornedo prácticamente. Non é que están colapsando as igrexas, é que as rectorais xa colapsaron todas. O patrimonio non é incuantificable, é perfectamente cuantificable e é finito. E solamente hai unha Santa Clara de Pontevedra, non? Entón, hai que facer chegar á sociedade esta chamada de atención sobre a destrucción sistemática do patrimonio cultural que ten que ver coa destrucción, por suposto, do modo de vida campesiño, por suposto, despoboamento, non? E creo que hai 4 patas que son críticas, 4 problemas críticos, non? O primeiro, creo que cando se fai unha intervención, incluso cando se fai ben, non hai transparencia sobre a toma de decisións. Isto é un proceso de toma de decisións interdisciplinar, non? Quizás no Pórtico da Gloria, sí, pero na Catedral de Santiago sabemos os debates que houve sobre que tipo de morteiros se utilizaban, que tipo de limpeza, que tipo de... É crítico que as institucións, os técnicos e todo o mundo debata públicamente sobre os criterios de intervención. O segundo problema é, efectivamente, a sociedade. Pero non estou moi de acordo que sexa a sociedade civil, son os representantes políticos desa sociedade, non? Despois podemos debater se a democracia indirecta funciona exactamente, non? Se os representantes fan exactamente o que a sociedade quere. Eu creo que a culpable é a sociedade a través dos representantes políticos. E creo que o papel da Xunta, desde que hai democracia, realmente é totalmente insuficiente. Hai un desleixo, non se incumpre a lei, xa se dixeron moitas cousas. Se falou do problema do inventario, se falou do persoal que traballa na Dirección Xeral do Patrimonio, que é obviamente non insuficiente, é ridículo. E non é imposible, hai recursos, os recursos se destinan a outras cousas. Hai recursos, claro que hai recursos. O que pasa é que non interesa, non hai un inventario, porque a certa parte da sociedade, a certa parte dos representantes políticos, non lle interesa que haxa un inventario cultural ben feito. Hai que dicirlo así. É a miña opinión, non sei se dará tempo a debatilo, pero é a miña opinión. O terceiro problema son os propietarios. Os propietarios, na lei española está moi claro, teñen o deber de conservar. E se un propietario que é a Igrexa é incapaz de conservar o seu patrimonio cultural, que é de todos, pois terá que desfacerse. E se ten que vender, ten que vender. E se ten que doar, estou pensando nas rectorais, por exemplo, non? Realmente non se pode permitir que o propietario deixe caer, que o propietario faga como que mira para outro lado. Se realmente non podes mantelo, entonces, se non podes mantelo, non podes mantelo.
pois terás que traspasalo, terás que vendelo. Igual non é o que queres ganar, pero tens que vendelo. Eu creo que os propietarios son moi culpables e quizáis a Igrexa. E remato xa, creo que a cuarta pata de todo o problema é que hai non se ten en conta o suficiente a disciplina da conservación-restauración como disciplina. E eu non son conservador-restaurador, pero creo que, dende logo, non é un problema da Galicia nin de España, é un problema un pouco xeral. Pero a disciplina da conservación-restauración, que é a única disciplina que ten como único obxectivo a conservación do patrimonio cultural, as outras disciplinas que traballan co patrimonio tenden a esquinala, polas razóns que sexan. E temos que revertir eso. Non quero rematar tampouco así tan tremendo, creo que as cousas están cambiando, por sorte, e este encontro é unha boa mostra diso. Nada máis que unha cousa, totalmente concordo contigo en que son os responsáveis deses edificios ou deses bens, si se colapsan, son esos responsáveis, pero ante eses bens, o ser patrimonio galego, hai unha lei e hai unha administración que tamén ten que velar por os nosos intereses. A lei contempla a expropiación por incumplimiento de deber de conservación. Claro. Igual é que había. Sí. Non, a ver, eu agradezoche, Álvaro, que fixeras este traballo final de recapitulación, así tamén non lo aforraches. Non, pero sí é certo que bueno, non vou a entrar, o sea, daría para un debate moi longo e non temos tempo, o cal quere decir que temos que facer outro encontro sobre este tema. De feito, o que comentabas das boas prácticas da conservación preventiva que fixose cando coordinabas a sección foi o terceiro, era o que se fixo aquí foi o terceiro, é dicir, é un tema complicado e que, como vemos, implica claro, as administracións, os centros de formación, os profesionais, etcétera. Pero non funciona a idea da transparencia en todo o que facemos e en determinados ámbitos menos. O sea, non quero entrar aquí nese debate porque sí que abrimos un melón que non rematamos, pero sí que é certo que concordo totalmente contigo con que hai un deber por parte dos propietarios, que non solamente afecta ás iglesias, sino afecta ás iglesias, os pazos, os castelos, os non sei que, a todo tipo de patrimonio. E como dices ti, hai unha lei que non se cumple. Eu dá para moito. A min preocúpame o tema, o sea, entendo perfectamente que se busca unha solución e que o mellor é un centro, pero preocúpame o que se significa. E o que pode supoñer. Claro, es que é moi preocupante. Que pode supoñer, en vez de invertir eses cartos en buscar unha solución ao problema de que as igrexas, ou me dá igual, castelos se callan, e coller o patrimonio deses edificios, sacalo de aí e levar a outro sitio. Que facemos grandes inversións nos monumentos, grandes monumentos, creo que claro, é un problema. E temos abandonado o resto. Entón, tal vez xa é un problema de distribución de recursos. E logo hai unha cousa que a conservación preventiva non é gratis, pero é moito máis económica que facer restauracións ás veces que son sobreactuacións, que xa... O de urxencia cando, bueno, o exemplo que poñas... Van máis alá da mínima intervención necesaria para conservar o ben, non? Santa Valla de Palio, creo que foi, tivo moitísimo tempo unha cuberta de uralita por riba, ata que Europa nos está a meter nunha lista vermella e entón interviuse e solucionouse o problema da cuberta. Pero tivo durante moito tempo unha cuberta de uralita por riba, cando se caeu o teito. Entón,
O problema é que non debemos chegar aí. E o problema é que a solución non é coller, non sei canto costou ese centro, 3 millóns de euros, non era igual, e meterlo nun centro para, en vez de coller esos 3 millóns de euros e solucionar, ou invertir en conservación preventiva ou o que sexa. Simplemente co que se inverte demais é moi en restaurar e sobre restaurar cousas, non cousas que se restauraron fai 20 anos, abandonarse, o sea, non se coidan, non se fai conservación preventiva e volvemos a restaurarlas. Eso a un restaurador non nos gusta nunca, nunca. Bueno, nosotras temos, bueno, Marta e máis estamos en concordancia en moitas cousas porque pasamos máis de media vida xuntas traballando, non? Pero nosotras traballamos en sitios onde habían traballado só 2 anos antes. E non se, bueno, para ningún restaurador ou para ninguén non é razoable traballar nalgo que se supón que só fai 2 anos, 10 anos que se restaurou completamente, bueno, se fixo unha intervención profunda e que non serveu de nada, porque ou ben porque tivo defectos, non houve control durante as obras, ainda que estuvera a xunta detrás, e porque logo non se coida, o sea, ti non podes entrar en unha, pois, mesmo esta capela, que estaba na foto, esta que lle demos tantas voltas, se ti quitas os cementos, limpias, restauras as imaxes, pero logo a señora non vai a abrir pechas e non se limpa nunca, non se fai nada, volve a estar igual. Sí, o que pasa é que para eso definitivamente hai que creerse o do patrimonio. Claro, no, e crear equipos. Aparecen os cuartos para grandes proxectos e nunca aparecen os cuartos para o mantemento. E o mantemento é moi barato se se fai regularmente e o pode facer casi calquera concello, concello, Xunta, Diputacións e tal. É moito máis respetuoso, porque ti non deixas que se veñan abaixo. Si, é certo, pero a realidade é que a foto é menos espectacular. Non debería de ser. Non debería de ser. Bueno, a foto é moi espectacular. Pero dura 2 días. Porque remato con isto. Eu levo, bueno, traballo en Portugal, traballo en Braga, levo varios anos intervindo nos fortes de Extremo, en Arcos de Valdevez. Este ano, coa seca que hai, houbo vagas de incendio en novembro, decembro, xaneiro e febreiro, que a mí me coincidiu 3 veces ali facendo traballo de campo. Un dos fortes, o Concello, o sea, a min chamaronme porque querían poñer en valor ese espazo. E decidiu, cada 3 veces o ano, limpa aquelo, pasa, o sea, fai o corta a erva, e vallouno totalmente cunha valla de madeira, precisamente para evitar que entren os motoristas a facer motocross en fortes da idade moderna, que é fantástico para iso. Non se queimou ningunha soa das veces. O lume parou ali porque está limpo. Eso é conservación preventiva. O sea, claro, conservación preventiva. En Tourón, efectivamente, non chegou a vaga de incendios petróglifos porque estaba limpo. Entón, é cuestión de cabeza. Bueno, moitísimas grazas, temos que deixalo porque nos botan do Consello.